Imos ca información deportiva. Ribeira converterase nun dos epicentros do fútbol base galego coa celebración da 19ª edición da Copa Sálvora, un torneo que reunirá a máis de 70 equipos de toda Galicia. O Estadio Municipal de Fieiteira acollirá unha nova edición da Copa Sálvora, unha cita deportiva xa consolidada no calendario local. Nesta ocasión participarán 71 equipos de fútbol base chegados de distintos puntos de Galicia. O torneo disputarase en 2 fins de semana. Os días 30 e 31 de maio competirán 55 equipos de fútbol 8, mentres que os 6 e 7 de xuño será a quenda do fútbol 11, con 16 conxuntos participantes. Seguindo a liña, este ano confirmaron a participación do Alevín do Celta, un dos atractivos desta edición. 55 equipos o fútbol 8. Tamén, aparte deso, despois de fútbol 11 tenemos 16. El sábado son biberones e alevines, tenemos 5 de biberones e 20 de alevines. En alevines nos viene el Celta este año. En prebenjamines y benjamines tenemos 10 de prebenjamines y 20 de benjamines. Cada año metemos más equipos, vamos intentando meter más equipos, ya muchos más ya no podemos meter que no hai tempo. As expectativas para os equipos da casa están bastante altas. En infantiles penso que pode quedar aquí, porque os nosos infantiles son bastante potentes. Un xa subeu este ano a División de Honor infantiles, o outro vai estar xogando playoff para a Liga Galega, e o outro casi gana a Liga en terceira, así que están aí bastante competitivos. En alevines e benjamines e prebenjamines tamén son equipos competitivos, son rapaces que lle gusta competir e compítelle calquera, sea o Celta, o Madrid ou o que sea. Dende o Concello de Ribeira destacan a importancia deste evento tanto a nivel deportivo como social, subliñando a promoción da actividade física entre a rapazada. Facer calquer tipo de deporte, neste caso o fútbol, é o que nos ten que encher de orgullo, dado que o deporte, a saúde e o deporte, ao final, pois quitache desto que estamos agora mesmo na sociedade, que sempre cas pantallas e con todo. Eu como concelleiro de deportes teño que abogar por eso, porque menos pantallas e máis actividade deportiva, e doulle as gracias unha vez máis á cidade de Ribeira por facer este evento. A organización tamén puxo en valor o esforzo logístico que requiere unha competición destas dimensións. Son moitas horas de traballo, moita axuda da xente da directiva e colaboradores do club, como pais, nais, dos rapaces que botan unha man, sea estando na taquilla, sea estando no polideportivo colocando as mochilas, recollendo 4 plásticos por aí, sempre bo que boten unha man e fainos falta para semejante torneo a axuda de todos os pais. A Copa Sálvora volverá a converter a Ribeira nun punto de encontro para centos de mozos futbolistas e familias arredor do deporte base.